Hai outra moción de urgencia, moción do Grupo Municipal do Partido Popular de Outeiro de Rei, en apoio ao sector primario. Vou intentar defender a urgencia nun tempo moi limitado, que eu creo que é porque se debe utilizar o turno de urgencias, que é sencillamente que temos un sector primario, neste caso agrícola e gandeiro, que é o que nos afecta máis en Outeiro e en Galicia, e que está nunha situación moi precaria, con moitas dificultades pola legislación europea, e que neste momento é polo que eu considero que é urgente presentar esta moción, se non podría vir ao pleno seguinte ou a calquer outro. Estáse habendo unha serie de manifestacións por parte dos gandeiros e dos agricultores de toda Galicia, de toda España, incluso de toda Europa, e nosotros queremos simplemente manifestar o noso apoio a ese sector que creo que está bastante maltratado e moi desprotegido, sobre todo pola legislación europea e española. Vamos a votar a urgencia. Votos a favor da urgencia. Unanimidade. Bueno, pues ahora vamos a pasar a debatir la moción e a defender a moción. Como a mellor non lles deu tempo a lela a todos, porque é unha moción que acabamos de pasar fai xusto cando entramos, vou a lela e despois argumentaré algunhas cousas sobre eso. É iso o seguinte. En Galicia, a agricultura e a ganadería son dúas pezas chave do noso sector primario. Actúan como principais actores na xestión sostible do territorio e a principal fonte de alimentación do noso país. Por iso, é dada a situación actual, posicionándonos ao lado dos nosos produtores na defensa dos seus intereses. No Partido Popular estamos de acordo co reclamado os nosos agricultores e gandeiros, cuxas protestas redundan nunha baixa rentabilidade derivada dos precios que non cubren os costes de produción, unha necesidade de abordar unha modificación da legislación europea que os está asfixiando e poñendo en perigo a súa viabilidade económica e a competencia desleal que veñen sufrindo a consecuencia dos tratados de libre comercio con terceiros países que firma a Unión Europea sin existencia de cláusulas espello. O sector está deixando claro os seus reclamos nestes días. A legislación, que é, digamos, un pouco que nos motiva a urgencia. A legislación da Unión Europea arrisca o seu futuro ao impoñer cada vez máis trabas burocráticas, ademais de exixencias medioambientais que non foron deseñadas atendendo ás sostenibilidade económica, social e medioambiental das explotacións. Vemos unha obriga de exixir ao Goberno Central que lidere a petición dunha moratoria en toda a Unión Europea dende a nova legislación de cara a facilitarlle o traballo do día a día aos nosos agricultores e gandeiros, e atender as especificidades de cada rexión, e non como fixeron ata o de agora legislando de costas ao sector. As movilizacións ás que asistimos nas últimas semanas responden a unha inconformidade dos gandeiros e agricultores, non só galegos, senón de toda España, eu diría, incluso de toda Europa. Con as medidas anunciadas e ante a pasividade do Ministerio de Agricultura, ao non defender os seus dereitos ante Bruselas, España, como potencia agroalimentaria dentro da Europa, debe adoptar unha postura de liderazgo, exixindo unha moratoria inmediata desta normativa que ocasiona prexuicios no desenvolvemento da actividade agraria. En definitiva, unha actuación contundente diante as instancias europeas neste reclamo, defendendo sempre as singularidades do noso territorio de Galicia e tendo en conta a postura do sector. A carga burocrática do sector non debe ser incrementada de ninguna maneira, nin por Europa, nin por ninguna institución española.
Estamos a favor do compromiso medioambiental sempre cando sexa garantía de sostenibilidade económica e social das explotacións dos nosos gandeiros e agricultores. E neste ámbito, todas as administracións teñen unha marxen de mellora. Non podemos obviar que as principais demandas do sector están moi ligadas á nova PAC. En concreto, poñen o foco no caderno digital, a rotación de cultivos, a reducción de fitosanitarios, a normativa relativa ao decreto de ordenación de explotacións bovinas ou a nutrición sostible do solo. É a necesaria adaptación e flexibilizar os ecoesquemas á realidade de cada rexión. Así mesmo, é unha cuestión fundamental abordar a competencia desleal de produtos de terceiros países, dado que as condicións nas que se producen posibilitan que acceden ao mercado común cunhos precios cos que non poden competir os agricultores e gandeiros europeos. A defensa do sector primario para o Partido Popular é prioritario e por iso tampouco podemos deixar de reclamar un precio xusto para os seus produtos, o cal requere dunha aplicación efectiva da prohibición da venta a perdas. Por iso instamos ao Goberno do Estado a modificar a Lei de Cadea Alimentaria co fin último de facer efectiva a prohibición de venta a perdas a favor dos operadores primarios. Unha petición reiterada en numerosas ocasións dende a Xunta de Galicia, a que atende á necesidade que o Goberno Central asuma a súa responsabilidade. En definitiva, o Partido Popular de Galicia sempre estará do lado dos nosos agricultores e gandeiros e buscando a súa mellora e beneficio. Ante esta situación, proponse ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, mostrar o apoio ao sector primario de Galicia, aos seus gandeiros e agricultores e reivindicar a súa importancia no desenvolvemento do noso sector agroalimentario, tanto desde o punto de vista productivo, económico, social como ambiental. Exixir ao Goberno Central que lidere unha moratoria inmediata e temporal da normativa europea que ocasiona perxuízos no desenvolvemento da actividade agraria e que poñen en peligro a viabilidade das súas explotacións. Exixir ao Goberno Central defender a postura dos nosos gandeiros e agricultores respecto da situación xerada de competencia desleal que supoñen os tratados de libre comercio con terceiros países que firma a Unión Europea sin a exigencia de cláusulas espello. Instar ao Goberno Central a que modifique a Lei de Cadea Alimentaria para facer efectiva a prohibición da venda a perdas e recoñeza a oficialidade das ferramentas de cálculo de costes de produción, conta láctea e conta carne, postas en marcha pola Xunta de Galicia. E, por último, demandar ao Goberno Central a retirada do lobo de Lestres e a transferencia dos fondos comprometidos a Galicia para a prevención e compensación dos danos causados pola fauna salvaxe, xabalís, lobo, etc. Bueno, realmente eu creo que justificamos perfectamente a urgencia, posto que estamos nunha situación candente en Galicia, non só en Galicia, en España inteira. En estes últimos días se están cortando carreteras das máis importantes, se está entrando nas grandes ciudades, chegaron tractores casi ao Parlamento Europeo. Realmente eu nunca visto. Ademais, todo isto que saliu casi espontáneamente. É verdad que agora se foron unindo os sindicatos e que agora xa están tamén na situación os sindicatos, pero eu creo que houve unha salida, digamos, espontánea, exponencial dos ganaderos e agricultores españoles e europeos a manifestarse por esa situación tan, eu diría, tan desequilibrada que están facendo ca legislación europea. E que a legislación europea non nos olvidamos nunca, porque eu creo que a veces nos olvidamos, e eu creo que non todo o mundo ten claro. En Europa non hai un goberno
véxase o goberno de España, o goberno de un país, unha federación de estados. Non. En Europa gobernan os estados miembros. Gobernan os estados miembros. As decisións últimas se toman polos consellos de ministros do ramo ou polos primeiros ministros e jefes de goberno dos distintos países. E todas as decisións están sempre tomadas desa maneira. É verdade que o Parlamento Europeo ten algunha decisión, pero realmente ten un poder moi limitado. Non é igual que o Parlamento Nacional. A Comisión Europea non ten a mesma poder político con o goberno dun Estado miembro, e os gobernos dos Estados miembros, ademais, teñen a capacidade de vetar, co cual a veces hai gobernos, entre eles está o noso goberno de España neste momento, que vota valor fora. Non, isto ven da Unión Europea, isto é un tema que nos manda Europa. Non, en Europa hai que ir a discutir e a defender os intereses dos nosos agricultores e gandeiros, defender os intereses do noso país, que é para o que está o noso goberno. E é o único que ten capacidade de facelo, porque ninguna autonomía ten capacidade de facelo. Entonces, por eso nos dirigimos ao goberno de España, por eso lle exigimos e lle pedimos ao goberno de España unha serie de actuacións que son as que debe facer. E por eso, nosotros, como non podía ser de outra maneira, porque ademais somos do sector, vivimos do sector, e ademais hai algo que eu recordo de vez en cando. Fai pouco tivemos unha pandemia moi grave neste país, e aplaudimos con moita energía e con toda a razón os sanitarios, porque nos axudaban a salvar vidas. Pero hai algo que non sei se é máis importante ou polo menos tan importante, que é poder comer. Xa me gustaría saber a min que pasaría en este país ou en calquera se na máis que unha semana non traballaran os agricultores, non traballaran os ganaderos e non se pudera distribuir os alimentos. Xa me gustaría saber que podría pasar. Eu espero que eso nunca nos pase. Se siguen aplicando as políticas europeas, podemos deixar de ser autosuficientes e podemos terminar por depender de outros países para algo tan básico como é a alimentación. A alimentación nun país é básico. Temos a suerte nos últimos anos, no mundo occidental, non me refiero a España nin a Galicia siquiera, senón no mundo occidental, que parece que os alimentos non é un problema, porque temos suficientes, temos a veces problemas e crisis, pero realmente nunca nos faltan alimentos, nunca nos faltan comidas nos lineales de ningún supermercado, pero podemos estar arriesgando esa situación. E eu lle recordaría desde aquí ás grandes ciudades, ás grandes urbes, a xente que vive nas ciudades, que todo o tema medioambiental é fundamental, pero ese tema medioambiental ten que ir acorde cos que o protegen. O medio ambiente que nos protege son os que viven no rural, os que viven no medio. Son además os que o trouxeron hasta aquí desde siglos para atrás. E entonces, señores, eu creo que temos que tomar de unha vez por todas a conciencia de que o campo é indispensable tamén para fijar población no campo, e que non nos convertamos nun deserto ou nunha selva, que calquera das dúas cousas serían moi peligrosas e moi malas, incluso moi malas desde o punto de vista medioambiental. Entón, ese medio ambiente que hai que proteger e que non discutimos, creo que nadie, pero que hai que facelo acorde aos intereses, primeiro de nada, das persoas, segundo das persoas que viven no medio, das persoas que cuidan o medio, das persoas que nos dan de comer. Eses son os agricultores e os ganaderos deste país. Entonces, nosotros, evidentemente, creo que facemos unha serie de peticións. E, además, creo que estamos nun bon momento para facelo, porque entendo que a Unión Europea neste momento está receptiva. Non sei por que está receptiva, a mellor está receptiva porque temos unhas eleccións á vista de uns meses. E todo o mundo quere ganar as eleccións. Pero é igual, me dá igual cal seña o motivo. Esa é a ventaxa das democracias, que nos obligan aos gobernos a movernos e a respostar ás demandas dos ciudadanos. En este caso hai uns ciudadanos que son poucos, pero hai unha frase moi famosa que se dixo fai moitos anos: nunca tampouco fixeron tanto por tantos.
eso se refería á Segunda Guerra Mundial, me parece que a Churchill. Pois, en este momento, hai moi pouca xente producindo no campo, moi pouca xente vivindo no campo, pero todo o país come do que produce esa xente. E cando non seña así, e dependamos de outros países, pois por razóns estratégicas, por razóns de todo tipo, pode ser incluso peligroso. Por lo tanto, nosotros eu creo que debemos, os que nos dedicamos á política, os que vivimos xa de cerca, os que vivimos toda a vida neste sector, pois non nos costa ningún traballo, pero eu intentaría que os que non viven neste sector, porque tamén o teño dito moitas veces, non é o mesmo vivir no campo, vivir no rural, que a vivir do rural. É totalmente diferente. Vivir no rural é moi bonito, pero se hai alguén que cuide o rural. E o rural realmente o cuidan os ganaderos e os agricultores. Poderíamos incluir tamén os madeireiros, porque non están aquí incluídos, e neste momento, ao mellor ese sector, non sei se ten algún problema, pero tamén o pode ter. Pero realmente, se queremos cuidar o medio ambiente, se queremos comer, pois realmente hai que ter en conta a xente que se dedica a traballar, a cuidar e a vivir do rural. E se así o facemos, pois seguramente seremos un país que teremos éxito, que teremos independencia alimentaria, que é fundamentalísima, aunque ao mellor non teñamos esa percepción neste momento, o que estou dicindo no mundo occidental, porque non temos falta de alimentos. A inmensa maioría do mundo sí que ten. Pois non sei se como debemos ter alimentos suficientes como 1.000 ou 1.500 millóns de persoas e outros 5 ou 6.000 millóns teñen falta deles. E todo iso tema é máis grave do que parece, aunque nós non o vexamos. Por lo tanto, eu pidolles a todos que apoyen esta moción e desde aquí reflexionar e evidentemente ya trasladaremos á Xunta de Galicia para que siga facendo a reivindicación e ya trasladaremos ao Goberno Central para que realmente utilice o poder que ten un país importantísimo como é España, un país importantísimo además desde o punto de vista agrario, que utiliza o seu poder en Europa e que evidentemente Europa pois tamén reflexiona sobre este tipo de cousas e ao final nosotros tamén somos europeos, os que vivimos en Galicia, os que vivimos en Outeiro de Rei somos europeos e a Europa tamén lle interesa ter unha situación alimentaria que ademais foi porque se creou a PAC alá despois da Segunda Guerra Mundial. Foi precisamente para que Europa tuvera unha independencia, digamos, alimentaria, non tuvera que estar nunca a expensas do que pase no mundo de guerras, de conflitos, etcétera, etcétera, para que podamos ter produción. Pois mentras, por exemplo, e non nos afecta a nós, pero mentras en Castilla se non se pode producir ao mellor trigo ou cebada, pois tuvemos un momento fai nada, poucos meses, que un gran produtor como era Ucrania, por consecuencia dunha guerra, pois non podía vendernos e tuvemos grandes problemas de suministro. E, polo tanto, eu creo que eu só digo estas cousas para reflexionar. Ao mellor parece como se nun concello pequeno de 5.000 habitantes do rural gallego non se debería de reflexionar sobre estas cousas. Parece como se isto fora cousa só da alta política. Pero eu creo que desde os concellos pequenos, desde os que conocemos o rural, desde os que vivimos o rural e desde os que sabemos como se foi desarrollando o rural ao largo do tempo, pois eu creo que temos que facerlle ver a todo o resto da ciudadanía deste país e, por suposto, as administracións correspondientes para que defendan este sector, porque nos irá moito mellor a todos os ciudadanos, vivan onde vivan, se este sector realmente se pode dedicar ao que sabe facer e ao que fixo desde os siglos, de darnos de comer a todos e de traer un medio ambiente, pois eu creo que en Galicia podemos presumir de ter unha situación medioambiental das mellores seguramente de Europa, e eso se foi facendo gracias a xente do campo que foi a que utilizou ese medio rural e a que realmente ao largo dos anos nos foi traendo hasta onde estamos, e que en canto empezamos precisamente a implementar moitas medidas e a utilizar moita técnica, pois ao mellor incluso estamos indo para atrás desde o punto de vista medioambiental. E se non vexanse, por exemplo, algunhas cuestións que temos moi cerca, como a contaminación dos ríos, ou moitas outras cousas das que poderíamos falar, pero creo que non é o caso. Creo que
A defensa por parte nosa está clara e nosotros pretendemos que isto se leve á conciencia do Goberno de España para que o Goberno de España seja exigente na Unión Europea, que o pode ser, que tenha capacidade para serlo. Somos un país suficientemente importante e, ademais, con un sector agrogandeiro suficientemente fuerte e importante como para que se nos teña en conta en Europa. Non sei se hai alguna intervención. Sí. Bo día a todas e a todos. Dende BNG compartimos as xustas reivindicacións que fan os nosos labregos e labregas nestas mobilizacións que percorren o país de norte a sur, o Estado español e incluso varios estados da Unión Europea. Unhas reivindicacións que están sendo manifestadas polos gandeiros desde moito antes da Comisión de Asuntos do Pleno, con lo cual esta moción podría perfectamente haberse traído á Comisión sin ser unha moción de urxencia. O campo galego leva asediado pola desconsideración das políticas das diferentes administracións, por unha PAC que no Estado español non contempla as singularidades que amosa a nosa actividade agrogandeira. A aplicación da PAC, que lle corresponde á Consellería de Medio Rural da Xunta, adapta as liñas mestras das políticas comunitarias ás realidades da área mediterránea e non á nosa realidade. Pois o que nas outras comunidades son latifundios, para nós son minifundios que non se corresponden co que fala a PAC. A parte deso, outro dos puntos básicos do que vostedes falan na moción é os prezos da cadea alimentaria, que este é a nai do año, a verdade. Esta lei da cadea alimentaria contempla a prohibición de pagar por debaixo dos custos de produción ao eslabón anterior, pero non establece mecanismos de cálculo obxectivos dos mesmos. Produtor, primeiro eslabón. Industria, segundo eslabón. Distribución, terceiro eslabón. En esta distribución temos entidades como Mercadona, Gadis ou Vegalsa. En todo este proceso de produción, transformación e venda ao consumidor, só os prezos ridículos que paga a industria ao produtor son públicos. Os prezos que paga a distribución á industria e, polo tanto, as marxes de beneficio non se sabe que nas leva, pero o produto multiplica exponencialmente o seu prezo. Dende o BNG levamos ao Congreso nas últimas modificacións que sufriu a lei, a última, a fin de ano do 2021, enmendas de calado. Unha delas propoñía que a lei contemplase un mecanismo público de cálculo dos custes de produción que servisen de referencia nas negociacións e asinado dos contratos. Por certo, o PP e o PSOE votaron en contra. No ano 2009, o PP accedeu á Xunta de Goberno, á Xunta de Galiza, e eliminou figuras de mediación para regular estes prezos, como a Mesa do Leite, a Mesa da Carne, o Observatorio Lácteo, o Observatorio da Carne, alegando que non se podía condicionar nin mediar no libre mercado. E agora o que pretenden é facer este paripé de defensa do sector primario, cando en realidade eliminou os contratos homologados e os mecanismos de cálculo de custes de produción. En todos os seus discursos públicos relegan as responsabilidades a Madrid, pero dentro das súas competencias de aplicación do PPAC non defenderon as pequenas granxas familiares que tanto promulgan. Como pode ser que a Consellería de Medio Rural exclúa no 2022 por unha nefasta programación das axudas ao 85% da produción ecolóxica? Vostedes levan 15 anos desgobernando este país e, aínda por riba, dispoñen de competencias plenas en materia de agricultura e gandeiría. Así que deixen de botar balóns fora e de culpar os demais. Excluíron as granxas de menos de 10 vacas na axuda compensatoria ao COVID no sector de vacún de carne e que en sentencia xudicial obrigou o 18 de abril do ano pasado a Xunta de Galicia a permitir o acceso do cobro das axudas a 10.284 granxas galegas, máis da metade das que existen en activo. A Xunta séguese compensar as pequenas granxas familiares excluídas a pesar desta sentencia xudicial en contra. Como dicía antes, a Consellería de Medio Rural ten as competencias nestas actividades. Entón, nós propoñemos que dentro desa moción que vostedes presentan metan un punto que sexa a exixencia de corresponsabilidade e adopción de medidas á Consellería de Medio Rural nas competencias que lles son propias. Grazas.
Vamos a ver, eu de todas as medidas de acordo que propoñen vostedes, coa que estou de acordo é a primeira, por suposto, mostrar o apoio ao sector primario de Galicia, aos seus gandeiros e agricultores. Por suposto que sí, sempre. Pero non estou de acordo para nada con que o goberno central pase de apoiar o sector gandeiro, o sector agrícola. Desde que houve a guerra de Ucraína, sabendo a sequía a que estamos sometidos polo que sabemos o cambio climático, perfectamente sabemos que as producións tanto do agro como do gando están seriamente comprometidas. Pero tamén sabemos que entre o 2022 e o 2023 o Goberno de España habilitou axudas extraordinarias por máis de 4.000 millóns de euros. Nunca houbo tantos fondos públicos do Estado destinados a tal fin. Ademais duns 1.400 millóns de euros en axudas directas extraordinarias que beneficiaron xa aos sectores gandeiros tanto de leite como de carne. Ampliáronse tamén as axudas para os seguros do sector agrario ata 284,5 millóns de euros, moitísimo máis do que se atopou este goberno destinado no ano 2018. Por suposto que o goberno pensa manter todas esas axudas e todas esas medidas de apoio ao sector agrogandeiro. Sabemos tamén algo do que non se fala actualmente, que o sector agroalimentario bate récords de exportacións con máis de 70.000 millóns de euros, cun saldo positivo de case 15.000 millóns de euros. De eso non se fala. Fálase todo o tempo das protestas que hai dos agricultores e dos gandeiros, que sí, que son lexítimas, pero tamén hai que falar de que é un sector moi productivo e moi beneficioso. Hai que recordar tamén que no ano 2014, con Montoro á cabeza, o sistema de módulos do IRPF, que agora mesmo se mantén e que é o máis social que pode haber, quería eliminalo. Non sabemos por qué. Tamén temos que destacar que a nova PAC, que é unha PAC elaborada para os anos 2023-2027, foi elaborado con consenso das comunidades autónomas, de representantes da sociedade civil e do sector agrario. E sabemos que favorece as medianas explotacións da cadea alimentaria. Pensamos que actualmente se está comprando o discurso da extrema dereita en Europa. Unha extrema dereita que quere desmantelar a Unión Europea e que só lle botalle a culpa dos problemas que se poidan ter, que son moitos e que hai que arranxalos, claro que sí, a todo o que se decide desde a Unión Europea. Pois eu non estou disposta a semellante cousa. Aquí no último punto, onde se quere demandar ao Goberno Central a retirada do lobo, da lei, etc. Por que non lle reclaman a Xunta de Galicia, que é quen ten as reais competencias? Por que non lle reclaman a Xunta de Galicia, que pode organizar batidas, que pode organizar batidas para controlar as poboacións de xabaril, etc. De eso non se fala. Dames. Bueno, eu antes xa dixen que non é o mesmo vivir no rural que vivir do rural. Levo dito moitas veces en moitos sitios, e a veces, pois, entendo que algunha xente fale como fale cando non vive do rural, aunque viva no rural. E, por suposto, que non vive no rural xa. Vamos a empezar polo PSOE. E por onde acabou? Competencias do lobo? Non ten ninguna esa xunta. A xunta só ten a obrigación de indemnizar. Batidas non se poden organizar contra o lobo. É unha especie protegida. Entón, non tergiversemos, non queiramos engañar a xente nin botar os valores fora. Discurso da extrema dereita. Eso é o que levan facendo ustedes desde fai moito tempo. Pero en Galicia nin hai extrema dereita e queda pouca extrema izquierda. Extrema dereita, desde logo, non hai ninguna. Acabamos de verlo fai poucos días, fixose unha encuesta global de 2,5 millóns de personas e quedou clarísimo que non hai extrema dereita. Casi non queda socialdemocracia, queda un pouco de nacionalismo, independentismo, que sí que está un pouco en auge, non sei eses votos que lles prestaron, como vai ser con eles, porque eses préstamos a veces despois son malos de recuperar. Teñan cuidado con eses préstamos que... PAC,
por consenso. Pero non é máis que ver os agricultores e os ganaderos. É que non se nos debería ocurrir aos que nos dedicamos á política decir tan claramente, tan alegremente que se fixo por consenso cando salen os agricultores e os ganaderos á calle, que non me acordo desde cando non o fixeron, e incluso sin que os sacaran os sindicatos. Dice que unhas axudas de 4.000 millóns, hombre, con miles de millóns que se repartiron. Algúns algúns de unha maneira bastante incorrecta, pero con miles de millóns que se repartiron pola pandemia e a guerra de Ucrania, pois só faltaba que os agricultores non se lles axudar. Só faltaría. Que parece como se fora un gran éxito do goberno, que axudar aos agricultores. Era o único que nos faltaba. Os que nos deron de comer durante toda a pandemia, que fai 15 días que pasou, e durou 70 ou 80.000 mortos, me parece, que durou. Dese orden, non todos contabilizados, pero dese orden. Bueno, usted dice que está de acordo co apoio á primeira proposta, non está de acordo cas outras, a nosotros nos parecen que todas son moi importantes e as vamos manter, por suposto. E pasando a respostarle ao BNG. Intento ir lendo polo menos o que me pareceu máis importante para contestar. Case me quixo dizer que me gustaba a moción de urgencia. Depende que na presente, claro, evidentemente. Aplicación da PAC á Xunta. É que xa o dice usted. A Xunta ten a obrigación de aplicala, pero que non ten outra cousa, máis que a obrigación de aplicala. Entón, se eu teño a obrigación de aplicar o que alguén me diga que teño que facer, pois, sinceramente, eu non teño ningún margen de maniobra. Pero hai alguén que aproba a PAC en Bruselas, que son os ministros de Agricultura dos países europeos. E aí é onde se toma a decisión e se decide canto dinheiro se manda aos países determinados. E eses gobiernos, polo menos, deberían de ter a obrigación de conocer as súas regións e saber as especificidades de cada sitio. Usted mesmo acaba de decir. Hai grandes latifundios e grandes minifundios. E que se fixo na PAC para corregir ese tipo de problemas e axudar ao asentamiento da población en Galicia, que temos grandes minifundios, evidentemente. Este mesmo nos dice, querendo botar a culpa á Xunta, a aplicación da PAC é competencia da Xunta. Aplicación da PAC. Aplicación, literalmente. Non temos mecanismos de cálculo. Eu estou dicindo na moción que no punto 4 conta láctea e conta carne, que teñen conta o goberno para aplicar a cadea alimentaria, para aplicar os precios na cadea alimentaria. Claro, se non a quere ter en conta, se non se ten en conta algún tipo de referencia, pois claro, dá igual fazer unha lei de cadea alimentaria que non a facer. Oiga, despois xa veremos que pasa. Levamos 15 anos gobernando o país, xa conta estes 4 ou ainda nos quedan 4 máis. Xa non recordo moi ben. Ustedes gobernaron 4 anos e mire, son os inteligentes os gallegos, que nada máis que volveron a ter a máis mínima oportunidade de votar, deixaronlles para casa a primeira, e nosotros xa levábamos outros 15 anos antes, me parece, dese orden, non estou moi seguro, porque tampouco me preocupo moito desas fechas, pero esa é a realidade, ese é o resultado. Eu xa sei que agora están disgustados porque estaban eufóricos, porque iba a se pinchar a rueda, e sin embargo agora pois a rueda sigue funcionando. Hai outro dito que dicen por aí que eu non quero decir porque me parece que estamos nun sitio serio e prefiero non decirlo, non? E o rural ten as competencias
que realmente lle establece a PAC, que establece a Unión Europea e que establece a, dixo usted no principio, aplicación da PAC, aplicación da PAC. Entonces, nós o que queremos é que se corrija, nosotros pedimos que se corrija. Sí, ojalá fora competencia da Xunta para poder corregir todas esas deficiencias, que teníamos moita máis capacidade de maniobra para que se pudieran corregir. Pero como non son competencias da Xunta, ahora que acaban de pasar as eleccións, que ahora xa realmente nuns cuantos anos xa non hai moito que falar do tema electoral, por lo menos reconozcan quen ten a culpa das cousas que pasan. Entonces, hai unha serie de problemas que ten o campo, que non o digo eu, que podría dicir, pero non o digo eu. Dicen os agricultores de Europa inteira, e sobre todo da Europa occidental, da Unión Europea, e o dicen os agricultores e ganaderos españoles e os agricultores e ganaderos gallegos, que fixeron algo espectacular, que saliron a manifestación sin que os convoquen os sindicatos, despois se foron apuntando os sindicatos, pero realmente saliron sin convocatoria dos sindicatos. Então debe ser que a situación está bastante mal. Eu lles garantizo que está bastante mal. Sobre todo, está bastante mal na permisibilidade que hai de entrada de produtos de fora sin as obligacións que teñen os agricultores españoles, porque esa é unha competencia absolutamente desleal. Se eu teño unha empresa onde os meus traballadores teñen que cobrar un salario X e resulta que compito con outra empresa de outro país, os seus traballadores teñen unha seguridade social ridícula, teñen un horario que non ten nada que ver co español, teñen un coste laboral que non ten nada que ver co español, pois realmente, ou co europeo, realmente non podemos permitir que eso se siga facendo e se esteña potenciando. E por si non fora suficiente, ven o presidente do goberno fai poucos días, cando debería de estar polo sur de España, por Barbate ou por aí, que era onde debería de estar esos días, ven e vais a Marruecos e dice que van a invertir ali 45.000 millóns de euros. Pois eu creo que non sei se estaremos para iso, me parece moi ben manter as mellores relacións con Marruecos, ter unhas boas relacións comerciales, pero oiga, vamos a invertir en España, vamos a facer en España que a xente que ten que traballar, que ten que producir, que poida facelo da mellor forma para que este país cada día non teña unha deuda máis grande, porque ese é un dos grandes problemas que vamos a encontrarnos máis pronto que tarde, e que realmente señamos productivos. Para que señamos productivos temos que defender as nosas empresas, os nosos autónomos, os nosos traballadores, por diante de todos os demais. Xa sei que a izquierda sempre é moi dada a decir que defende as clases traballadoras ou as clases menos favorecidas, terán que reconocer comigo que o campo non é precisamente de grandes empresarios dunha maneira generalizada. É máis ben de autónomos, de traballadores, e son os que realmente nos dan de comer. Por lo tanto, eu diríalles que bueno, eu pediríalles o apoio de verdad que é votar esta moción a favor. Saliu un pilón. Bueno, vamos a votar porque volverá ahora, pero votos a favor da moción 11. No, vamos a ver, déxame contar ben. 13 menos 1, 12, menos 1, 11. Non votamos, verdad? Votos a favor 11. Perdón, así que acabe. Votos en contra non hai. Abstencións 1.